Boas, como xa saberedes, levo unhas semanas en publicar un vídeo resumo dos temas de literatura galega e pidovos perdón por isto, pero hoxe o vídeo que traio, pese a non estar relacionado directamente coa Sabau, creo que é moi importante. E máis, é esencial vivindo os tempos que estamos vivindo. Como xa saberedes, hoxe é 4 de maio de 2020 e a esta data o confinamento tan estrito que estábamos a sufrir estás a flexibilizar cada vez máis. De feito, hoxe, e por iso estou a gravar este vídeo, están a abrir moitas librerías con cita previa e condicións especiais, pero están a abrir. Ben, a cousa é que eu emprego esta canle para explicar o temario relativo á literatura galega que se dá en segundo de bacharelato, é dicir, a literatura galega do século XX e da actualidade, porque considero que é un contido moi necesario na rede, sobre todo nestes días, e porque é un tema que me encanta. Ben, pois o vídeo de hoxe non vai encamiñado a explicar esta literatura, senón a axudar a literatura galega da actualidade, porque como xa oímos repetidas veces nos medios de comunicación, a crise que se nos ven enriba debido á situación especial do coronavirus vai ser enorme. Esta crise vai afectar sobre todo a sectores como o da cultura, que son considerados por moita xente como máis prescindíveis, cando as persoas que traballamos nos sectores da cultura non somos prescindíveis para nada. Ben, pois para superar esta crise con éxito, a cultura precisa de subvencións públicas, iso está claro, pero o noso papel como consumidoras individuais e como lectoras tamén é esencial nestes momentos. Se non hai demanda de cultura galega, se non hai demanda da literatura galega en galego, moitas editoriais que publican textos no noso idioma e moitas librarías veránse forzadas a pechar. E aí entramos nós, e aí entro tamén eu con este vídeo. O obxectivo deste vídeo, como xa suporíades pola descripción e polo título mesmo, é propoñervos un reto, o que agora se chama un challenge, pola palabra inglesa, aínda que sempre é mellor empregar palabras no noso idioma. Pero bueno, sen marcharnos moito da cuestión, vou vos propoñer un challenge que eu mesmo titulei Legalego Challenge. En que consiste este challenge? Pois ben, é moi doado e podedes axudar moitísimo a literatura no noso idioma. O único que deberedes facer é sacar unha foto, podedes aparecer vos nela ou non, como prefirades, na que se vexa un libro que teñades mercado agora despois deste confinamento e a librería na que o mercastes. E así, ademais de dinamizar o mercado da literatura galega e apoiar a editoriais e a librarías, tamén podedes facer recomendacións de algún libro que vos teña chamado a atención ou que vos interesase. A hora de subir a foto é moi importante que non vos esquezades de poñer este cancelo, Legalego Challenge, e se queredes podedes etiquetarme tanto en Twitter como en Instagram, que chamome igual nas dúas redes, Neumático, para que eu poida resubilo no caso de Instagram e rechouchealo no caso de Twitter. Ben, a idea viúseme así un pouco pensando no que eu como persoa podería facer para dinamizar a literatura no meu idioma, e non sei que tal vos parece, pero prego vos, por favor, con todas as forzas, que o difundades todo canto poidades, porque en serio, tanto editoriais como autoras, como librerías, como tamén as traductoras ao galego precisannos agora máis ca nunca. Así que en serio, se podedes, aceptade e facede o Legalego Challenge e difundide ao máximo, porque agora que é legal ler en galego non podemos permitir que nos quiten este dereito, e ademais, ler en galego é algo bo tanto para a nosa saúde como para a saúde da nosa lingua, que en momentos como este é nos que máis nos precisa. Así que moitas grazas por ter visto este vídeo ata aquí, moitas grazas a todas as persoas que colaboredes tamén, podedes aproveitar para mercar un libro para facer un agasallo que nunca ven mal. E bueno, xa me despido prometéndovos que, en serio, en canto poida, xa gravo o seguinte resumo dos temas de literatura que entran na Sabau. Pero iso, moitas grazas e ata a próxima. Un saúdo.